Moi boas tardes. Moi boas tardes. Moitísimas grazas por recibirnos con eses aplausos tan calorosos a un grupo que xa cumpriu 34 anos de existencia e que para quen hoxe, salvando un carameliño que fixemos no mes de abril no Conservatorio Superior do Castro, foron dúas pezas no memorial de Enrique Otero, e salvando ese pequeno caramelo é o noso primeiro concerto enteiro, gordo, grande, importante, emocionante, despois de moitísimo tempo, por moitísimas vicisitudes persoais, musicais e pandémicas tamén que afectaron a todos, por suposto. Estamos con él tamén ese concerto, por lo menos do xeito máis simbólico posible. O Pasodobre do Cañoto e a Samba Querida son dúas pezas de título curioso, de execución preciosa e pegadizas como para que estedes a cantala ata o martes que ven, polo menos. Correspondían ao repertorio dos gaiteiros vellos de Sárdoma, onde o Vero, Senas, Enrique Salveiro, os vellos da época, anos 50 estamos a falar, cando o Enrique Salveiro gaiteiro tiña un irmán pequeno que era tamborilero, empezaba a selo, era Manuel Manolo Salveiro, o noso compañero de tambor durante, no grupo de 33 anos, pero incluso desde antes, casi levamos 40 anos xuntos, non me parece para as pintas de rapaces que temos, pero sí que levamos máis de 40 anos xuntos con ele. O noso concerto e todos os concertos van por Manuel Alonso, por Manolo Salveiro, porque
probar o sábado pasado tocamos os gaiteiros a Turuxo desta casa, e logo tocou Boroa, que era un trío liderado por unha gaiteira, Isabel Olivares, e un guitarrista e un baixista, non lembro os nomes agora, disculpade, o grupo era Boroa, como pan, e foi unha tarde moi interesante porque estaba moi equilibrada entre tradición e modernidade. Ben, pois hoxe temos dous compañeiros, Xosé Piñeiro na guitarra e o gaiteiro máis arriscador deste país, que se chama Cristian Silva. Logo, despois da nosa peza que vamos tocar agora, as Muiñeiras, pecharemos o concerto con Cristian Silva no escenario. Será
curioso, e non porque me guste a mí, que é difícil que a un lle gusten os seus temas, pero pode pasar. É porque sempre o escoito nas voces de outra xente e a verdade é que non hai mellor sensación que iso, que un tema guste e que outra persoa o xinta sempre. E un tema fala sobre as dúas caras que ten unha persoa e a veces non podemos escapar. Chámase Alma de Inverno, espero que vos guste. Sorriso de xuño, alma de inverno, prima choiva, chorando ao reflexo, soña que as estrelas que non hai no ceo, vive na lúa, danza no vento. De que te vexo quero marchar, pero teu sorriso vai-me ficar, eu quero escapar da tua alma de inverno. Dice que fue a Madrid a comer ameixas, porque as mellores ameixas de Carril están ali. Bueno, este estado de fuga grava na muralla, unha coña moi mala. E agora vamos a ter un super salto tamén a mí gustaría moito os camiños do viño, da historia do viño. Sabes, gústanos, os camiños do viño son moi curiosos. Entón isto, e gustamos as 1001 noites. Vale, pois agora vamos a ter unha parte de 1001 noites. Este foi un tema que fixemos na praia de Compostela. Ademais, tiñamos un bolo na praia, pedían que fora unha cousa como de música contemporánea, pero finalmente configuramos un tema totalmente popeiro. Fai un pouco unha oda aos kebabs. Cando volvemos de noite de festa, ese kebab que nos salva tantas noites. Na grabación aproveitei para gravar algúns coros dos meus amigos cadelos que teñen na casa e quedou unha cousa bastante interesante. Falta viño, é domingo tamén, mañá é día de escola, pero bueno, creo que podemos mellorar. Pero claro, hai un coro aí nas 1001 noites bailando. Imos a probar, outro tema de...
que me picó.